Nada máis entrar na casa do Chabello e Cervantes atopamos este orreo, o primeiro traballo que David Toral fixo man a man co seu avó e marcou o seu futuro. O mozo decidiu seguir os pasos de José e quedar en San Román. O primeiro que vai falta é telo claro, é perder o medo a pensar que non é posible. Erdou as ferramentas que superan o medio século de uso. Este, por exemplo, é un escopo que sirve para facer os as encaixes dos espigos, das mesas, unha escofina que é para labrar un pouco máis gorda a madeira, un serrucho, un formón, son as que máis, son as que máis utilizan habitualmente. Isto algunhas xa non sei se incluso se chegarán a facer xa, porque que creo que non se usan. Esta así. David é torneiro e ebanista, elabora as pezas con madeiras autóctonas. Para o torno, eu prefiero o treixal, a cerdeira, e despois estas pezas de teixo son moi, son moi distintivas despois para o que ven sendo a banistería, o castaño traballa se ben. Nesta mesa de xadrez con marquetería utilizou madeiras de cerdeira, castiñeiro e nogueira, con el a cadou a carta de artesán. Mentre os falamos, remata o encargo dun cliente un reloxo sobre un pé torneado en madeira de teixo. Carpinteiros hai máis. Para ver, así de rollo de que teña rexistro de artesanía en madeira, penso que son o único. No taller do Chabello, no que se iniciou de neno, co seu abó, David fixo algúns cambios, incorporou un ordenador para abrir a súa tenda virtual na que atopamos todo tipo de pezas. Hai que na casa, mal que mal, pues, te lo sitio, acondiciona o sitio, invirtes neso, pero despois é teu. Pues, non outra maneira, tens que alquilar un local, tes que... Nese sentido, veixo máis complicado noutro, noutro entorno. Unha aposta firme por facer medrar o seu proxecto nos Ancares,